Saúdos, familias. Mirad que teño aquí. Mm, mm, Son vacinas. Debemos vacunar? É realmente importante vacinar? Que pasa se non vacinamos? Contra que cousas hai que vacinar? Temos moitas preguntas que lle podemos dar resposta neste vídeo de veterinario de familia. Se para ti os teus animaliños son tan importantes que forman parte da túa familia, esta é a túa canle en YouTube, de Guillermo Campos. Poñémonos con este tema. As vacinas, xa comentamos no vídeo que dedicamos ás diarreas víricas, que son importantes. Se non vacinamos, o certo é que asumimos un risco moi importante de que, especialmente os nosos cachorros, enfermen. Hai varias doenzas que incluímos nas vacinas que están hoxe moi enrarecidas. É moi raro ver xa casos de moquillo, casos de hepatitis vírica canina. A rabia está en animais domésticos, a rabia está erradicada en España. En cambio, en animais silvestres sí que se dan casos e ademais hai entradas de vez en cando de animais que veñen de outros países con rabia. E todo isto conseguiuse a base de vacinar. Se deixamos de vacinar, ao estar ou a gran maioría dos animais dun territorio vacinados, se entra o virus non consigue transmitirse entre animais e a enfermedade non rebrota. Se deixamos de vacinar, rebrotaría. Sería unha decepción tan grande. E hai doenzas, pois eso, como comentamos no día da parvovirose, que siguen aí pese ás vacinacións e que se non vacinamos asumimos un risco real. Chegados aquí, pois que cousas temos que saber para decidir cando ir ao veterinario para facer as vacinas dun gatiño ou dun canciño. Hoxe imos empezar polos gatos, que dame rabia, parece que moitas veces se fala deles como se fosen de segunda categoría, hoxe van ser os primeiros. Ok. Mirad, os gaciños vacínanse principalmente contra a panleucopenia. ¿Cómo? Panleucopenia, Xo que é? que é un virus similar ao da parvovirosis dos canciños, e contra as doenzas respiratorias. A inmunidade que lle pasa a nai interfire claramente nas vacinas, non deixa que fagan efecto, de maneira que se foron gatiños que tomaron o primeiro leite da nai, pois o momento ideal para vacinar é cando teñan 8 ou 9 semanas. Tamén se poden vacinar contra a leucemia felina. Para vacinar contra a leucemia debemos de facer primeiro un test que se pode facer xa con esa idade, aínda que é recomendable que para facelo teña pasado un certo tempo sen contacto con outros gatos. É un gato que vai vivir, por exemplo, nunha casa diferente onde naceu, pois se ao principio non ten contacto cos outros gatos que poida haber por aí, pois aproveitamos ese intre para facerlle o test. Se ese test é positivo, o gatiño está infectado e en principio non hai que vacinalo. Agora, hai algúns gatos, suele repetirse o test, porque hai algúns gatos que son capaces de facer inmunidade cando son pequenos e eliminar o virus. Bueno, podese vacinar tamén os gatiños contra a rabia, se viaxan especialmente. E hai outra enfermedade contra a que existe vacina, outra enfermedade relevante, que é a peritonite infecciosa. Contra a peritonite infecciosa hai anos houve unhas vacinas inxectables que foron un desastre, porque podían facer enfermar gatiños que non estaban ou que non terían desenvolvido a enfermedade. Mal, mal, mal. Verdadera mal. Por non dicir borchenoso. E hai aínda unha vacina que se pon en líquido no nariz que se usa pouco porque é pouco eficaz. Esta enfermedade está causada por un coronavirus, xa comentamos no vídeo da Parvo que vos invitamos a ver que facer vacinas contra o coronavirus é difícil. De feito, tamén hai unha enterite por coronavirus nos cans, existe unha vacina e tamén está en desuso.
A vacina máis importante dos cans, a que xa falamos, a da parvovirosis. Momento para empezar a poñela contra as 7 ou 8 semanas. En principio, o momento ideal para levar o cachorro para facer a primeira vacinación está aí, nas 7 ou 8 semanas. Pero recordar, Cuidado. se foi un cachorro que pola circunstancia que fose non tomou o leite da nai, hai que ir moito antes. Entre as 4 e as 5 semanas. No caso particular da parvovirose, non se vacina antes porque podería facerlle un tipo de daño ao corazón cando ainda está tan inmaduro. Contra outras cousas, se houvese peligro, que sei, contra os catarros víricos, contra o moquillo, pode vacinarse cans de 2 ou 3 semanas. O moquillo, pois, bueno, afortunadamente está bastante enrarecido. Eu teñome pasado anos sin ver ningún caso de moquillo. Pero é unha enfermedade supercontagiosa, se deixamos de vacinar, rebrotará. Bueno, o típico no que se chaman enfermedades esenciais nos cans é poñerlle as vacinas a 7, 11, 16 semanas, e aí van o moquillo e a hepatitis. No caso da leptospirose, aínda que miras o prospecto da vacina e che di que podes, non se considera adecuado vacinar cans de menos de 2 meses e medio, porque a probabilidade de ter reaccións é maior. E ademais é capaz de interferir co efecto das outras vacinas. Anda, non me fastidie. Como nos interesa que a vacina da parvovirose, sobre todo, nos faga efecto 100% enseguida para que os cachorros podan sair á rúa, pois na vacina da leptospirose, pois espérase para empezar a que teñan a suficiente madurez. Ademais, aquí podemos ter problemas de sensibilidade individual e tamén hai razas onde ese efecto digamos que despotenciador que poden ter unhas enfermedades sobre a inmunización doutras é máis importante. Isto pasa, por exemplo, no Doberman, nos American Stafford, pasa no Rottweiler, pasa no pastor alemán, e son razas que son, de feito, máis susceptibles contra a parvovirose. É máis importante aínda que nos demais cans que non collan parvovirose porque lle costa máis saír. De maneira que eso, cando facemos unha pauta vacinar non temos un calendario rígido como estamos afeito cos nenos, senón que coñecendo as circunstancias de cada animal, a súa raza, se a nai estaba vacinada, se podemos saber, porque ademais en caso de se vacinamos unha nai, ademais xusto antes da vacinación, imos conseguir que pase máis inmunidade co primeiro leite. O primeiro leite é tan eficaz que un cachorriño chega a ter tantos anticorpos na sangue como tiña a súa nai. Pero tampouco deixa que as vacinas fagan efecto normalmente hasta que desaparecen. Entón, eso pasa cando teñen máis ou menos 2 meses. De maneira que empezamos xusto antes, para que, cando decaia a inmunidade da nai, teñamos xa facendo efecto a inmunidade da vacina. Perfecto. Pero aquí dependemos moito das condicións de risco, da raza, de outra serie de factores, por exemplo, o estado de saúde. Se un animal, por exemplo, está febril ou simplemente está sofocado, a inmunidade xa non pode facer un efecto normal. Deixo vos que sexades terraplanistas, pero non vos deixo que sexades antivacinas. No, jamás. Se vos gustou o tema, recordar darnos un like. Se vos gustan en xeral estes temas, recordar suscribirvos para formar parte da familia Veterinario de Familia cada día máis grande. Podedes facernos comentarios, propoñernos temas e, como sempre, invitamos aos amigos de Veterinario de Pollo a que se algún deles nos quere contar algo especial, imos de dar o con algún dos nosos vídeos. Biquiños, familias. Just one more thing. Hoxe, de maneira excepcional, imos facer unha postdata a este vídeo. A pregunta que seguro que tedes na cabeza: hai que seguir vacinando os de adultos? Sí. Hai que facelo cada ano? Sí. Non contra todas as cousas, pero sí. As vacinacións, nos casos dos canciños e gatiños, necesitan reforzos ao longo da vida. O mismo, non vos deixo ser antivacinas tampouco nos adultos. Despedida definitiva, outro bico.